Caeu un muro do cemiterio de Bonaval, en Santiago. Non houbo que lamentar danos persoais, pero o estrago prodúcese nun conxunto histórico de gran valor patrimonial. Alejandro. Sí, Raúl, o valeo afectado trátase dun muro que rodea todo este cemiterio de Bonaval e, como poden comprobar agora mesmo en directo, caeu sobre algúns dos nichos que permanecen aquí, pero nos que non hai ninguén soterrado. Todo parece indicar que aconteceu entre a noite do mércores e a mañá do xoves, e segundo confirman dende o Concello, a causa estivo na inestabilidade do terreo a causa das intensas chuvias das últimas semanas. Esta mañá estiveron por aquí técnicos avaliando a zona e agora o primeiro paso será redactar un informe de danos. A continuación, actuar non só sobre a zona danada, senón tamén en todo o conxunto, en todo este conxunto histórico. Como poden comprobar agora mesmo en directo, esta zona permanece totalmente acordoada e tamén están pechados os accesos a este parque de Bonaval. Case 200 anos de historia reducidos a cascallos. A parede do cemiterio de Bonaval non resistiu tanta auga. Paso todos los días y estaba como ahí, ya estaba todo casi caído. A acumulación de auga importante no terreo superior que aumentou o peso e a presión co conseguinte empuxe sobre un muro de pedra de mampostería. A idade pasoulle factura. Un cemiterio moi antigo. Creo que cas chuvias que caeron estes días non teñen saídas de auga eses muros, fan charca. O pano de 15 metros de longo por 6 metros de alto arrastrou tamén os nichos que caeron sobre as lápidas. Non hai perda emocional porque levan décadas baleiros, pero si un gran dano arqueolóxico e histórico. O acceso a ese lado do Parque de Bonaval quedou pechado por seguridade e tamén para facilitar o labor dos técnicos. Valoran o próximo paso. É posible que ao final haxa que facer unha actuación no conxunto, na totalidade do muro e dos nichos. E, ademais, como se trata dun BIC que ten un alto valor patrimonial, as actuacións e a súa financiación deberán ser consensuadas con distintas administracións. E asegúroche que hai algún que non está en moi boas condicións. Sí que eses muros hai que revisalos. Sabes que caeu do outro lado e morreu un señor. Ocorreu hai pouco máis de 6 anos e daquela traxedia foi peor. Cando os bombeiros deron retirado toda a pedra, atoparon o corpo dun home maior que pasou ao pé de Bonaval no peor momento. Máis dun ano despois reparouse o muro, xa demasiado tarde para ese veciño da Rúa Teo.